Ola a todos Imos ver hoxe un novo tema que é a España plurilingüe Boa parte dos cidadáns do Estado español viven en áreas bilingües ou trilingües Se observamos o mapa vemos que en España falanse ata sete linguas. Vemos en vermello as áreas do galego, o asturleonés en azul, en cor lila ou morada o éuscaro, e a zona en laranxa do catalán, coa variante valenciá, en azul aí nos Pirineos o aranés é boa parte do territorio central o castelán se miramos toda a península vemos tamén ter o territorio do portugués o castelán é oficial en todo o estado ademais desta lingua románica son cooficiais nos territorios onde se falan o galego, o éuscaro, o catalán e o aranés. Fixadevos que imos ter que matizar ese onde se falan, porque se volvemos atrás, vemos que o galego en vermello fálase aí, nunha pequena zona da provincia de Cáceres, pero aí non é unha lingua oficial. Ben, eh, tamén vemos unha pequena zona en Portugal que está cunha cor verde máis oscura. É un territorio próximo á España, fronteirizo con España, onde se fala unha lingua que é o mirandés. Sigamos logo. Entón, lingua oficial de todo o Estado, o castelán. E son linguas cooficiais o galego en Galicia, o euscaro no País Vasco, o euscadi, o catalán en Cataluña, en na Comunidade Valenciana, nas Baleares e o aranés no Val de Arán. Vexamos estes dous mapas agora. O galego é lingua cooficial en Galicia. Cooficial, é dicir, oficial xunto co castelán. Pero non en todos os territorios nos que se fala. Fixadevos no mapa un, o galego fálase máis aló da ría de Ribadeo. O galego ten unha fronteira natural en torno ao río Navia. Na zona de Asturiana, o galego é falado, pero non é cooficial. Tamén hai zona de galego no Bierzo, na provincia de León e en, en, na provincia de, de Zamora tamén as, as, zonas, as zonas de Sanabria e as Portelas son zonas de galego falado e é zona de galego o Val do Ella, sen Extremadura. A fala do Valdoellas en concellos como Valverde do Fresno, Asellas, San Martín de Trevello, cada zona lle dá un nome distinto a ese galego, que é un galego medieval. Valverdeiro, Lagarteiro, Mañego, se vos fixades aquí vedes a zona de Valverde, unha zona fronteiriza a eh, Extremadura, Portugal. Tamén vedes a zona do Mirandés. Ollo, co Mirandés é unha lingua ímolo ver máis adiante románica. Está recoñecida como oficial en Portugal. Por que hai galego en Extremadura? Pois é froito dunha colonización medieval a principios do XIII ou finais do século XII, eh, Afonso X eh, repoboa repobou zonas extremeñas en plena reconquista e os colonos galegos levan a súa lingua. Nesta imaxe o que tedes é un blog actual escrito en galego do Valdoellas. Fixadevos ben no texto. O mirandés. Recordades, era que falábase nese concello fronteirizo de España e Portugal, un concello portugués, é lingua oficial, aquí tedes a declaración de lingua oficial en Portugal, pero, ollo, é unha lingua asturleonesa. Eh? Entón, falada en Miranda do Douro e tamén no Concello Próximo de Vimioso. un texto que vos poño aquí para que leades con calma en mirandés. Se vos fixades, o ser leonés, tamén vemos un castelán medieval. O aranés, este pequeno territorio nos Pirineos que forma parte da comunidade autónoma de Cataluña, eh, que é o aranés? e de ver mirade o Valdearán en plenos Pirineos é un dialecto e unha lingua que ven a ser occitano e dicir, unha lingua romance das faladas en Francia e cooficial na comunidade autónoma de Cataluña xunto coo castelán e o catalán Este mapa aclara moi ben, que o imos ver con calma, como se expandiron as linguas nun principio, as linguas romances, e como se expanden eh, máis tarde na historia. A primeira expansión, se vos fixastes, nos primeiros anos era do norte ao sur. Iban se expandindo según iban quitando territorios as zonas ocupadas polos árabes Atención que vexamos eh, cando prim se expanden non primeiro momento que a zona de árabe ou mozárabe no sur da península eh, seria, falarían dúas linguas o árabe e o mozárabe e o mozárabe sería tamén unha lingua romance derivada do latín, pero con moita influencia do árabe. Pois a expansión sería de norte a sur, como iría sendo tamén a reconquista, e a medida que pasan os séculos, a partir do século XVII, XVIII, XIX, hai máis ben unha expansión do sur para o norte. Se vos fixades hoxendía, eh, no castelán, por exemplo, a lingua que máis tende a expandirse é a máis próxima a lingua a variante do andaluz que se estende tamén por Extremadura que xa chega ao centro da península ben hai que mirar con calma esta presentación e temos despois que reflexionar e tratar de contestar unhas cuestións Primeiro, que comunidades autónomas son bilingües? Cales son trilingües? Que linguas do mapa de España inicial non ten un estatus de lingua cooficial? E investigade primeiro no libro de texto que é a lei de normalización lingüística aquí vos poño unha imaxe con uns tres artigos e que tipo de texto é e importancia que teñen as leis de normalización lingüística nos territorios onde hai linguas cooficiais xunto co castelán de Ben, para a presentación do tema Creo que xa chega. Grazas a todos.